O módulo de taekwondo de Ribeira acolle esta fin de semana o Natural Experience, unha concentración con deportistas chegados de toda Galicia. A cita deixará, ademais, unha homenaxe sorpresa. Adestramentos, combates e preparación marcarán un intenso fin de semana no módulo de taekwondo de Ribeira. O evento Natural Experience reunirá durante 3 días a deportistas convidados chegados de fora nunha convivencia deportiva centrada no perfeccionamento técnico e táctico. A programación inclúe sesións de adestramento para diferentes grupos, probas técnicas e actividades complementarias que mesturan deporte e convivencia. O obxectivo, seguir facendo do módulo ribeirense un punto de referencia para o taekwondo. Un dos momentos máis emotivos chegará o sábado 16 cunha homenaxe sorpresa a unha persoa vinculada ao club ribeirense. Un acto que, ademais, será totalmente inesperado. Os participantes vivirán así unha fin de semana de deporte, compañeirismo e emocións, nun encontro que vai máis alá da competición.